Boa noites, benvidas, benvidos. Que precioso. É precioso. É precioso e abrigoso, Pero leva o... Pero leva o bon, leva por dentro. Claro, porque se o metes así parece de bisón. É reversible? No. Sí. Ah. Ostras, ahora sí, mira, mira, mira. Mira, mira. Está guapo, Pero é bon. É bon, sí. Canto é bon. Moi ben. Regalaron cho neto. Podía ser. 1000 euros. Non chegou a... Bon abrigo, Como te chamas? Pilar. Pilar, onde eres? A ver. Por moitas gracias polo bolso, polo... Carballiño. Do Carballiño. Un aplauso para Pilar. Bueno. Benvidos, vamos a arrancar xa o Land Rover Bike Show deste martes. Vamos a ir xa directamente co primeiro sketch da noite que vai sobre teléfonos fixos. Como este. Alguén ainda ten teléfono fixo na casa? 4 vellas. Non sei. Vai xama. Non... Non, quero dicir, que non ten? Pero por qué? Quen chama ao fixo? Publicidade. Publicidade. Na máis que publicidade. Non sei se haberá xente que se acorde, non hai moitos anos, había a guía de teléfonos. Cuidado, Non, ainda hai, non, quen dixo ainda hai? Hai, Non, as amarillas. Aí está a blanca. Pero aquí todo o mundo sabe máis que a mí logo, que pasa? Isto que pasa? Dame non, ahora non hai. Porque, bueno, a xente máis nova vai flipar. É unha guía de teléfonos que salían ou salen os números fixos de teléfono de toda a xente. Por provincias. Eu quería chamar a un. Digo quería porque, ven aquí. Coño que non vexo os números. É que son moi pequenos os números, non o visto. Pero que che pasa? A ver, que A ver, queres? busca aí un. Di un nombre por aí. Pero dicimos o nome, non? Dicimos o nome, sí que se fastidie. Diez- O teléfono non dicimos, pero o nome sí. Veña, mira. De electroindustrial. Porque son de empresas. Sí, É de empresas, ves? Café Bar Sanchís. Claro, Sí, sí. pero non hai de particulares, non? Ah, vale. No, hai de Aquí hai de particulares. todo. Que nome, non. Pero hai amarelas, aquí hai amarelas. Claro, pero as amarelas tamén son Tamén son. de bares. E as blancas tamén son de bares. Podóloga Mercedes Novoa. Vamos a chamar. Veña, va. A podóloga Chama. para esta hora, bueno. Veña, A va. ver, marca tú que eu non... Non é que non vexa, é que non... A ver, espérate. Espera, deixa-me coller. Veña, vamos. Espera. Como se chama a podóloga? Mercedes Novoa. Mercedes. Veña, va. Marca tú para non dicir o número. Veña, espera. Espera, que non teño línea. Non temos ninguén nin agora tampouco. Pero non chamamos, como... Claro, non sei que pasou aquí, Ron. Nós temos línea aquí. A ver, dalle aí. É o ano novo que non... Bueno, alguén ten fijo na casa? Tú tens fijo na casa? Toma, Roberto, Vale. leva o micro, leva o micro. Toma. Ven aquí. Como? Atención! Dice que ten fixo na casa pero que non sabe o número. Mirar no móvil. Bueno, pero saca o móvil. A ver. Que tú tes fixo. Eu sí. E por que o aguantas ainda? Porque está ali non me estorba. Pero quen chama? Alguén a veces. Pero quen chama, por exemplo, a Non familia? ten, claro, non ten móvil. Aí, Bueno, o móvil xa ten todo o mundo, non? aí non ten. Tú tes móvil. Eu sí teño. Claro. Tú tes fixo? Non. No. Tirache norte. Tú como te chamas? Marisa, Marisa.
Non hai presa que aquí non, isto non é o hormiguero. Ai, por Vai. Dios. Isto vai a outro ritmo, isto non hai que tolear. Pero mira, por que non me focas Pero tú, outro? o sea, tú tes o fixo e non te acordas do fixo? No, Ah. no, porque eu non me chamo. A ver. Mira, No, pero o conocimento aínda tes, porque puñéchelle de título Mi casa. claro. Está moi ben. Mi casa. Sí, no, Comete. está perfecto. Chámalle a ver se hai a gente. Non hai nadie. Sí, Bueno, pero vamos comprobar que funciona. Chama. funciona. É porque sabes que non hai naide. Porque vivo sola. É que se nos collen vas levar un susto, eh? Pero chama a ver se funciona. Está chamando. Aí está sonando, eh? Le atiende el contestador Vodafone del... Ah, bueno. Contestador tes, eh? Sí. E quen te chama? Os que queren, pois os... Tú que tes estos- unha podología, No. Pero quen te chama? Pois os que queren destos de Publicidade. publicidade, nada máis. Eu xa Nada non máis. collo. Nada máis. Eu E se non o colles, para que o tes? Pois mira, É que eu que non entendo eu. Dígoche por qué, porque moitas veces perdo o móvil e non sei onde o teño, entonces chamo co da casa para que me sone. Oi, esa está buena, eh? É verdad. Que está moi ben. Cando perdes o móvil, chamas. É que non Por como sei. o número de móvil sí que te acordas dele. Ese sí. Vale, vale. Ese sí me acordo. Vale. Na túa casa haber alguén? No, tampouco. No, Ai. no, fijo, chamoche. Pero tú sabes lo de memoria, non? Eu sei, sí. Vale. E tú tamén pasas como a ele, cando perdes o móvil, chamas. Unha vez sí, Chamas unha te vez tamén, sola, vale. pero unha vez sí. Vale, moi